Unha serea poeta alá no fondo do mar fai cantigas coas cunchas que ninguén sabe cantar. Fai instrumentos de corda coas algas e os corais, velas pezas cristalinas que ninguén sabe tocar. Escribe versos salgados nun caderno sen cesar, versos cheos de dozura que la quere recitar. Unha serea poeta alá no fondo do mar fala sen decir palabras por se queren escoitar. Este libro é Poema ao mar. Eu vos recomendo porque, aunque xa lichedes, algúns non, porque non estivechedes nesa tempada, é un libro moi bo que vos recomendo para estos días. Adeus!